noticias importantes na reducción dos positivos, boa tendencia dos ingresos en planta convencional, pero seguimos a ter eh, pues, unha situación francamente preocupante no ámbito das unidades de críticos. E aí quero aproveitar eh, especialmente para agradecer o traballo que todos os profesionales dos Sergas en Xeral, eh, do sistema sanitario, pero en particular os traballadores das unidades de críticos están estes días eh, facendo un esforzo moi grande en poder adaptarse, repito, a esa situación eh, extrema que están a pasar en Xeral en, en todas as áreas sanitarias, pero especialmente en alguna delas. De todas as áreas sanitarias a nivel poblacional como veremos agora, están xa por debaixo dos 305 en incidencia acumulada a sete días, sendo a máis alta con este valor, e despois todas por debaixo. Destacando eh, en este momento, pois, pues, tanto Lugo como digo, nuns valores moi baixos, pero, por exemplo, decía eh, Coruña ou Ferrol en eses niveles altos, non? Eh... Todavía temos moitos concellos que están por riba de 250 casos por 100.000 habitantes, que recordarán que era o noso umbral cando poñíamos medidas máis eh, cirúrxicas, máis xeográficas. Eh, repito, temos moitos concellos por riba dese, dese valor. Eh, por lo tanto, hai que, hai que seguir coas, coas medidas que nos temos imposto en, en Galicia dentro do pasado 27 de, de xaneiro.